O candidato do BNG á alcaldía, Rubén Cela, participou nun acto sectorial sobre o ensino no Instituto de Fontiñas. Alí acompañado pola número 2 do partido en Santiago, Elvira Cienfuegos, e o secretario da CIGA Ensino, Anxo Louzao, explicou aos asistentes as propostas do BNG de Compostela en materia de ensino contidas no programa de goberno 2011-2015. Propostas que pasan pola aposta na mellora das infraestructuras educativas na cidade. Completar a rede de escolas infantís que iniciou o Bloque Nacionalista Galego no ano 99, con novas escolas infantís na zona de Castiñeiriño, na zona norte, nas zonas que máis poboación e máis densamente estamos a ter nos últimos anos, tamén co ensino obrigatorio, tanto no que é a reformulación do mapa de titulacións en formación profesional, como en todo o que teñen que ser os servicios complementares para conciliar a vida familiar e laboral. Pero dende o BNG de Compostela tamén tratarán de exixir outras melloras pendentes do ensino non obrigatorio, como unha nova escola de idiomas ou a ampliación do Conservatorio de Música. Escola Oficial de Idiomas, que seguiremos demandando esas novas instalacións para poder dar unha docencia en condicións mínimamente aceptáveis e, por outra parte, a ampliación do Conservatorio de Música á altura do que se merece unha cidade como Santiago de Compostela. Con estas propostas, o BNG quere reafirmar o seu compromiso cun ensino 100% público, galego e de calidade.